Esta paisaxe é obra de Ciro López. Forma parte da primeira exposición retrospectiva adicada ao polifacético artista e podémola ver no Museo Provincial. É o que podemos definir como un herdeiro de Castelao, pero ao mesmo tempo como un creador con estilo propio. A exposición consta de 82 pezas que ofrecen unha panorámica da produción artística de Ciro, que trascende as caricaturas que lle deron popularidade. Caricaturas só hai unha, para que se vexa que non renego da caricatura. É unha caricatura de Ramón Piñeiro con Rosalía de Castro. Pero todo o demais é retrato, é paisaxe, é espido feminino, é erotismo, é fantasía. É verdade que hai pouco óleo. As técnicas son moi variadas. Hai ceras, hai pastéis, hai témperas. Ciro, retrospectiva 1970-2017, estará no Museo Provincial ata o día 5 de novembro.